Boa tarde a todas e a todos. Ou bo día xa, a estas alturas, non sei se é bo día ou boa tarde. Despois desta presentación que fixo Carlos máis maravillosa e tan lírica, eu vou máis ao prosaico, ao servicio público. Tedes que disculparme. Pero bueno, digo, ten que haber de todo. Lirismo e máis servicio público, pois alá vamos. Quería contarvos cal é o papel das bibliotecas públicas en biblioterapia. A Rede de Bibliotecas Públicas somos un conxunto de bibliotecas repartidas por todo Galicia. Somos máis de 350 bibliotecas que casi todas de titularidade municipal, agás 7 que son de titularidade autonómica ou de xestión autonómica. Unhas son de titularidade estatal, a Biblioteca de Galicia, que é a cabeceira da rede de bibliotecas, que é de titularidade autonómica e xestión tamén autonómica. Entonces, estamos repartidas por todo o Estado, por todo o Estado, Dios, por todo, tamén, sí, a rede de bibliotecas nacionais está repartida por todo o Estado, por todo Galicia, estamos en concellos pequenos, grandes e medianos. Entonces, entramos neste proxecto porque Jesús Torres, o director da Biblioteca Pública de Santiago, Ángel Casal, provén Bibliosaude. Entonces, coñécevos a todos, unha parte de todos. Entonces, cando coñeceu este proxecto, entusiasmoulle, evidentemente, tamén nos entusiasmou a nosotros, pareceu-nos precioso, e dixemos, aí nos metemos, seguro que sí, porque nos queremos implicar, parece que podemos dar, podemos achegar cousas, podemos achegar conocimiento, podemos achegar medios e tamén podemos achegar información. Entonces, desde o final do 2017 participamos. Os nosos obxectivos e os obxectivos do grupo interdisciplinar nos que desintegraron Jesús Torres e Maes Eugenia, outra técnica da Biblioteca Ángel Casal, parecíanos que podíamos aportar transversalidade, darlle ao proxecto maior calado social, sacalo do ámbito solo sanitario e leválo a outros territorios sociais e outros territorios tamén físicos, ampliar, ser escaparate. Somos moitas bibliotecas, temos moitos usuarios, pensamos que somos un bo escaparate. Podemos ser mellor escaparate, pero é un escaparate que parecíanos que sería necesario, achegaba un valor engadido ao proxecto. E tamén facilitamos o acceso a estas lecturas non só a aquelas persoas que señan recomendadas desde o ámbito terapéutico, tamén ao público en xeral, que, como decía ahora Carlos, todos formábamos parte do mesmo grupo lector e todos podemos achegar as nosas inquedanzas e todos podemos aportar ventaxas a este proxecto. Como participamos, evidente, a integrarnos no grupo de traballo, que, como decían as compañeras que me precederon, o compañeiro, un grupo de traballo heteroxéneo sempre enriquece. Ás veces é máis difícil, porque cada un temos as nosas querencias, as nosas inquedanzas, ás veces nos costa abrirnos a outros ámbitos, pero que sempre nos vai enriquecer e vai mellorar o resultado do noso traballo. Entonces, a Rede de Bibliotecas consideramos que vai ser un punto de difusión moi importante para o proxecto Biblioterapia, porque xa vos dicía, somos 350, en que este proxecto vai participar inicialmente vai participar a Biblioteca Pública Ángel Casal, de Santiago, pero xa vos direi máis adiante, que vamos participar o resto das bibliotecas de xestión autonómica. Estamos repartidas por todo o territorio, temos máis de 900.000 usuarios registrados, pero que temos máis usuarios que eses, son os que teñen carne de lector, pero visítanos moitos máis. Temos máis de 5 millóns de títulos, estamos abertos todos os días da semana, agás o domingo. Que nos permite incorporar a rede de bibliotecas á biblioterapia?
pois que vamos permitir o acceso aos fondos sin ningún tipo de discriminacións e restriccións. As bibliotecas públicas están abertas a todo tipo de públicos. Todos vamos a unha biblioteca pública, todos consultamos fondos, como todos consultamos películas, todos consultamos libros, e incluso os levamos para a nosa casa. Tampouco, tamén evitamos a estigmatización. Son espazos abertos, espazos como son bibliotecas públicas para todos, nas mesmas condicións de igualdades, pequenos, adolescentes, posadolescentes e adultos. E tamén achegamos un servicio que temos desde hai 5 anos, casi, que é Galicia Lé. Galicia Lé é a biblioteca de préstamo digital, a biblioteca en liña, a biblioteca que todo o mundo pode acceder calquera día da semana, calquera día do ano, desde calquer parte do mundo. Simplemente necesita ter un carné de Biblioteca Pública de Galicia e que che dían e a biblioteca que che dían unha clave de acceso, nada máis, e ter un correo electrónico. Solamente necesitas eso. Co cual, a difusión e o acceso é moito máis inmediato e moito máis fácil. Como vamos colaborar no proxecto? Pois, como decía Yolanda, son lotes de 142 libros que recibe a Biblioteca Ángel Casal de Santiago, así como o resto de material, folletos, material de difusión e de facilitar o acceso a este centro de interés que vamos ter na Biblioteca Pública de Santiago, que vamos ter inicialmente estes 142 libros na súa estantería, cos seus materiais de difusión e de chegamento a este centro, a estes libros, pero vamos facer moito máis. Vamos facer moito máis porque, como lle dixen a Yolanda, son poucos libros para unha biblioteca. Claro, os recursos, como decía Yolanda, son limitados, pero os libros que se nos ocurrían a todos, como decía Carlos, son moitos máis. Entonces, vamos intentar, Carlos decía, incorporar novos libros, e nosotros tamén vamos incorporar o noso grau de área a biblioterapia. Entonces, inicialmente a Ángel Casal recibe o PAC de biblioterapia, o PAC inicial, e as 5 bibliotecas de xestión autonómica, que son as bibliotecas grandes, as centrales territoriais, as que hai nas capitales de provincia, máis Vigo, non van recibir nada, inicialmente. Pero, cos nosos propios fondos, vamos facer o propio centro de interés, vamos poñer biblioterapia a disposición de todos os nosos usuarios con nosa colección. Vamos sacar estes libros recomendados, estes libros que recomendou o grupo de traballo da nosa colección, e vamos visibilizar para que os coñezan os nosos usuarios, e ademais incluso vamos incrementalos con outros libros da nosa colección que consideran os nosos técnicos, que considera que estaban nesa lista inicial co que traballaba o grupo de traballo, que houve que reducir porque os recursos son limitados, e se os temos, vámolos incorporar aí, e ao mesmo tempo tamén vamos intentar que coa compra que facemos cada ano para a mellora das nosas coleccións, incorporar os libros que nos falten, que non poidamos non ter, para completar a colección en cada unha das nosas 5 bibliotecas. Todas, además, difundirán o programa directamente aos seus usuarios a través dos seus centros de interese e a través das súas webs. E tamén se difundirá a partir do portal da rede, rbgalicia.xunta.gal, que difundirá tamén todo o material que elaborou o grupo de traballo. Vamos centrar en Galicia Lé. Galicia Lé, non sei se o coñecedes, está aí no material como galiciale.net ou galiciale.xunta.gal. É a plataforma da Rede de Bibliotecas Públicas de Galicia que fai posible a lectura e o visionado de obras a través de internet. Hai préstamo de obras 365 anos, días ao ano, desde que calquer parte do mundo, para sempre, para os usuarios e usuarias da Rede de Bibliotecas Públicas. Galicia Lé, que ten Galicia Lé? Galicia Lé ten libros, en galego, en castelán, e tamén en algúns en outros idiomas. Galicia Lé ten películas, unhas 80 películas,
galegas ou feitas por produtoras galegas, e ten tamén revistas. Aí vou vos dar unha primicia. A nosa compañera Elena acaba de facer un carrusel solo destinado á biblioterapia. Cos 58 libros do listaxe do grupo de traballo que tiñemos na nosa colección, fixemos un carrusel específico de biblioterapia. Aquí o tedes, está... Temos aquí 58. Estamos intentando ampliar a colección de libros digitais. Hai veces que estes libros que están aquí en formato físico, que os podemos encontrar en calquera librería, en formato físico, non están digitalizados. Xa vimos algún, que xa pedimos algunha editorial para comprarlo xa, para comprar as licencias de dereitos de uso, de lectura, e non nos tiñan ainda digitalizado. Pero, bueno, é unha fase na que estamos con todos os restos dos libros, que non todos os libros que queremos están digitalizados, pero moitas veces se dicimos, queremos comprarche este libro, se o digitalizas, comprámoscho. Pois as editoriais anímanse que non asumen ningún risco, porque vamos a pagar todo o custo da digitalización, e además quedase co libro digitalizado para poñer na súa página web ou nas plataformas que queira. Entonces, temos o catálogo de biblioterapia, o carrusel de biblioterapia con 58 libros iniciais en castelán, e a partir do luns teremos o catálogo cos libros en galego. Temos unha colección máis pequena en galego que en castelán. En galego temos unha colección de 700 títulos, en castelán temos uns 1500, entonces van ser algo menos. Pero, bueno, vamos ir intentando ampliálos no futuro, co cual calquera persoa que teña, que vemos o catálogo en formato para móvil, para teléfono móvil. Quen pode acceder a Galicia Lé? Pode acceder calquera persona que teña un carné de biblioteca pública de Galicia. Calquera. Que teña o seu carné, se ten un carné dos novos, que temos un carné único para a rede que estamos implantando en distintas bibliotecas, de feito que tú con un carné de Fisterra podes recibir servicios da Biblioteca de Ourense ou de Santiago. Estamos en un proceso paulatino de incrementar bibliotecas a rede de carnés únicos, a rede de catálogo único. Se non tes un carné, podes incorporar a Galicia Lé, meter o teu número de identificación de usuario e unha clave de acceso que che dará na biblioteca, ou consultas ao teu bibliotecario, además do farmacéutico, consultas ao teu bibliotecario que che dará a clave de acceder. Só necesitas o carné e un correo electrónico ao que che manden a clave de acceso, e tú xa aí cambias a clave de acceso. Como podes prestarte un libro? Podes ir a Galicia Lé, xa registrarte unha vez, xa non tens que registrar máis veces, mirar o catálogo. Ou podes ir directamente a Galicia Lé, mirar se hai algún libro que te interesa prestar, registraste e xa pasas a préstamo. Xa dices, quero prestalo, ou quero verlle o índice, ou quero verlle o primeiro capítulo. Todos teñen unha parte pequena que pode interesarme, non me interesará. E despois podelo descargar. Podelo descargar hasta en 6 dispositivos. Tablets, o ordenador, o teléfono móvil, ou lelo en streaming. Unha vez que temos aquí todos os libros, como vamos a ampliar biblioterapia na rede de bibliotecas públicas? Pois o que queremos facer é, poñer en marcha biblioterapia nas 6 bibliotecas. Os técnicos da Ángel Casal irán achegando ao grupo de traballo como van as estatísticas de préstamo. Vamos a adquirir, como vos dicía, novos libros digitais para incrementar a colección de Galicia Lé. Vamos a incrementar os libros de biblioterapia que vamos poñer a disposición dos nosos usuarios, seña cos nosos fondos ou incrementando a nova colección. Como decía Carlos,
Cada día se publican en España uns 32 libros. Hai unha... Galicia creo que é a cuarta comunidade autónoma que máis publica. A pesar de que hoxe salieron datos que publicaron uns 7 libros menos que o ano pasado. Bueno, tamén pensamos, nosotros tamén xestionamos o Clube de Lectura de Galicia. Todos os clubes de lectura que existen, que están creados nas bibliotecas públicas, nosotros ofrecemos os libros. Temos un catálogo de libros a disposición de todos os clubes de lectura. Tamén ofrecemos aos clubes de lectura escolares, de bibliotecas escolares, pero sobre todo vamos destinados aos clubes de lectura das bibliotecas públicas. Temos coleccións de títulos que consideramos imprescindibles e temos máis de 600 títulos. Ou outros que nos piden as propias... a demanda, que tamén nos compramos a demanda das propias bibliotecas públicas. Entonces, tamén pensamos en adquirir un club de lectura, normalmente son 21 libros, ver algúns títulos dos que podamos adquirir os libros suficientes para que haxa, aparte do club de lectura de Itinere, que haxa clubs de lectura con estes libros aos que se podan incorporar todo tipo de personas, como ben dicía Carlos. E así empezamos a andar, e eu creo que é unha idea tan grande, que é tan boa, que consideramos que vai ter un éxito, e que queremos agradecerlle sobre todo a Yolanda e ao resto dos membros do grupo de traballo o ben que nos acolleron e o ben que se traballou, que traballaron os nosos compañeiros, e o interese e a idea por poñer en marcha algo tan interesante. E por último, simplemente quero acabar compartindo unhas citas que me gustou moito, que, por exemplo, de Jean-Marc Besset, que os libros permíteme construir unha especie de fogar ao lado onde me atopo. Son como as fogueiras de campamento que expulsan a noite ao bosque. Parece moi bonito, pode ser que o libro pode axudar tamén a expulsar a noite. Este de Paul Ricoeur, que é un filósofo francés, experto en hermenéutica, que dice que para mí inicialmente pareceu que era unha labazada, e despois que dices, comprendes, axuda a comprender toda a historia de sufrimento, clama venganza e pide relato. Pois é un reto. E, sin máis, moitas gracias por a vosa atención.